Euskadi e Cataluña avanzan decididamente na ampliación de espazos de soberanía. Manter a posición do Partido Popular é para Galiza sinónimo de irrelevancia política do noso país nese concerto, e iso ten consecuencias negativas tamén no plano económico e social, no benestar do pobo galego. Por estas e outras razóns, as eleccións do 21 de outubro son de especial relevancia para Galiza. É certo que os grupos políticos e o BNG faino temos a obriga de propoñer alternativas a esta situación. Tamén é certo que todos e todas temos a obriga de autorresponsabilizarnos, de tomar parte, de non ser indiferentes, de saber que non nos podemos chamar vítimas se somos cómplices por activa ou por pasiva de quenes son os responsáveis políticos deste desastre. Porque este desastre ten causas e ten responsables políticos. E falar de política, eu reivindico a política. Na política centralista, ao servizo desa minoría insaciable, está o problema. Na política a favor de Galiza, xa que logo das súas clases populares, está tamén a solución. Todos podemos cometer erros, pero non todos somos iguais. Aceitar a insistente mensaxe do poder real, ese mensaxe da política é mala, esas estupideces repetidas da clase política, só nos conduce inevitablemente á resignación, á esterilidade, á inoperancia e, o que é peor, ás veces sin querelo, a cuestionar a propia democracia. En definitiva, a que o poder escache coas risas e aceptamos esa mensaxe, en definitiva, a deixar que os verdugos sigan levándonos mansamente ao cadalso. Polo tanto, nin resignación, nin complicidade. É tempo de rebelión, de cambio de rumbo, de soberanía de Galiza. Tempo tamén de cambio de goberno para cambiar a política. E na Galiza hai bons políticos, hai bons e xenerosos, persoas capaces de renuncias persoais, tamén a propia carreira profesional por unha idea, a prol dun obxectivo non individual, senón colectivo, unha Galiza libre, onde o pobo galego poida vivir e traballar con dignidade. Persoas de ideas firmes que saben hacia onde camiñar para mellorar as cousas. Persoas que non son políticos de marketing electoral, senón que están bregados na loita diaria, na loita social. E unha desas persoas, sen ningún xénero de dúbidas, é Francisco Jorquera. Paco Jorquera é un dos imprescindibles. Leva toda a súa vida e é prácticamente literal o que digo, dando o mellor que ten por Galiza. Xa sendo adolescente, no seu instituto combatía por ese dereito humano elemental aínda hoxe negado no noso país, o dereito ao uso oral e escrito do noso idioma nas aulas. E por defender este dereito tivo as súas represalias que, por suposto, non lle fixeron baixar a cabeza, senón ao contrario. Na universidade seguiu batallando por este país nas filas da organización estudiantil Erga, licenciado en Xeografía e Historia, dende logo, por certo, licenciatura, alguén mo dixo, supoño que é verdad, que dende logo fixo un experto polo menos en xeografía galega. Non hai recuncho que non coñeza ou non saiba por onde se vai. Pero a máis fixádevos, tivo tempo de facer un máster en Historia dos Beatles. Aplicou no Bloque Nacionalista Galego, aplicou anos ao Bloque Nacionalista Galego na organización, na súa xa de máquinas, foi coordinador da Executiva Nacional. Un traballo pouco recoñecido, peor
valorado, menos aínda pagado, pero imprescindível. Do 2005 ao 2008, senador polo BNG. Do 2008 ata case onte mesmo, deputado no Congreso. E non lles vou a falar, dende logo, do seu enorme labor ali. E agora, candidato á presidencia da Xunta, elexido democráticamente na última Asamblea Nacional do BNG. Amigas e amigos, pode haber quen teña tantas, pero non máis credenciais que Paco Jorquera para poder decir, como digo, que Jorquera é persoa na que se pode confiar. E por eso, e como decía ao comenzo, é para min unha honra presentar ao candidato á presidencia da Xunta polo BNG, Francisco Jorquera, e con el deixolles a todos vostedes. Moitas gracias. Ben, eu case vou usar isto porque son un pouco máis baixo que Guillerme, simplesmente un pouco máis baixo. Bo día a todos e a todas, grazas pola vosa presenza, grazas ao Foro Europa Tribuna Galicia, Nueva Economía Forum, polo seu amável convite, e grazas a Guillerme por esa presentación tan amável, dado que fixo mención a unha das miñas aficións, que a música dos Beatles, venme a memoria, dado que celebramos os 30 anos do BNG, unha canción que se titula The Long and Winding Road, o longo e retorto camiño, pero un longo e retorto camiño para chegar a bo fin, sin ningún tipo de dúbidas. Ben, ao longo da miña intervención vou intentar sintetizar a proposta programática do BNG, resumindo-a en dous grandes apartados. Dous grandes apartados que están, ademais, claramente interrelacionados entre sí. Son partes complementares da mesma proposta global. Unha alternativa para unha saída galega e social á crise económica e unha alternativa para defender e reforzar o noso autogoberno para que Galiza poida decidir. Permítanme, dado que estamos nun foro de economía, que lle dedique unha especial atención ao primeiro apartado. E creo que xa hai demasiadas evidencias de que as políticas de recortes non serven para sair da crise económica. Dificilmente se reactivará a demanda interna con medidas que reducen a capacidade de consumo, o poder adquisitivo de amplos sectores da poboación. Dificilmente haberá crecemento se se renuncia a políticas anticíclicas. O efecto reactivador do investimento público para que actúe como locomotora da recuperación, e dificilmente gañarase en competitividade, degradando aínda máis o factor traballo, pois neste eido sempre haberá quen produza máis barato e unha forza laboral precarizada e mal remunerada e incompatível con actividades que aporten maior valor engadido. As políticas de recortes só traen consigo máis recortes, só contribúen a alimentar unha espiral perversa. Os recortes deprimen aínda máis economía, coa depresión da economía cae a recaudación e dispáranse algúns capítulos de gasto, como propoñer un exemplo a cobertura ao desemprego. A consecuencia é que non se equilibran as contas públicas e ente isto que nos propón o Partido Popular, máis recortes. En definitiva, alimentar un círculo vicioso, unhas políticas que non serven para sair da crise. Simplemente sérvense da crise como pretexto para impoñer un modelo social e económico máis inxusto a costa de empobrecer a maioría social. Unhas políticas que, ademais, só benefician o capital financeiro e as grandes empresas exportadoras. Unhas políticas que non prexudican só os traballadores asalariados, prexudican aos autónomos, as pequenas e medianas empresas e, en xeral, a todas as empresas vencelladas a economía productiva e a evolución da demanda interna. Por iso, o BNG considera que é necesario un cambio radical na orientación da política económica. Unha política económica que mobilice
os recursos públicos nunha dirección, poñer o país a producir, defender e desenvolver os nosos sectores productivos para crear emprego. Para facelo posible, Galiza necesita un goberno que defenda un cambio de rumo, un goberno que plante cara aos recortes dictados polo Estado e que estableza outras prioridades no seu ámbito de competencia. O noso xuízo, 5 deben de ser os piares sobre os que se ten que asentar esa nova política económica. Primeiro, concentrar o esforzo de aforro na redución drástica do gasto supérfluo e improdutivo. Segundo, actuar sobre o sistema impositivo demandando un maior esforzo fiscal a que máis ten para obter recursos que permitan atender estas políticas. Frente ao tópico de que máis impostos significa máis paro, os dados demostran que en Europa son os países cunha fiscalidade máis avanzada os que mostran máis solidez económica, teñen mellores índices de benestar e unha taxa máis alta de ocupación. Ademais, un sistema impositivo, progresivo, que contribúa a unha mellor redistribución da riqueza, preserva a cohesión social, imprescindível para acadar un crecemento sostível. No Estado español, o desequilibrio das contas públicas, motivado pola crise económica, non ten a súa causa nun gasto público excesivo, por moito que haxa que ser moi rigurosos, sempre, no uso dos recursos públicos, senón na política de desarme fiscal practicada nas últimas décadas. Así, mentres o volume de gasto público no conxunto do Estado español, no conxunto das administracións públicas e organismos e entidades dependentes das distintas administracións públicas no Estado español, é inferior en 66.000 millóns de euros ao ano a media dos Estados europeos, correxida por Produto Interior Bruto, o volumen de recaudación pública é inferior en 86.000 millóns de euros. Según Eurostat, o Estado español xa está a cola da zona euro en recaudación en relación ao Produto Interior Bruto. E a razón é un sistema fiscal inxusto que fai requer o esforzo impositivo sobre as clases medias e as clases baixas, mentres o esforzo fiscal das grandes rentas é claramente insuficiente no Estado español e o Estado español está á cabeza de Europa en fraude e evasión fiscal practicada ademais sobre todo polas grandes empresas e as grandes fortunas. Onte mesmo coñecíamos un informe dos técnicos de Facenda que decía que simplemente reducindo o volumen de fraude fiscal no Estado español até equiparalo á media europea, sería posible ingresar anualmente 38.500 millóns de euros máis, que equivale á cantidade que se asigna no proxecto de orzamentos xerais do Estado por ano 2013 ao pago de intereses da débeda. E esta situación que estou describindo afecta ás comunidades autónomas, dado que o modelo de financiación das comunidades de réxime común fainas dependentes das transferencias do Estado, e estas son cada vez máis insuficientes debido á política de desarme fiscal practicada polo Estado español. Por iso o BNG aboga por un novo modelo de financiación para Galiza, un concerto económico que permita que Galiza poida xestionar de xeito integral e con plena capacidade normativa os recursos fiscais xerados no noso país. Pero mentres non se implante este novo modelo, demandaremos do Estado unha reforma fiscal que incremente a progresividade do sistema impositivo e actuaremos na mesma dirección sobre os impostos propios e tramos cedidos dos impostos estatais. En terceiro lugar, terceiro grande piar desta nova política económica, un sector financiero ao servizo da economía productiva. A dificultade de acceso á financiación segue a ser o principal obstáculo que dificulta a recuperación, que estrangula a multitude de pequenas e medianas empresas. Unha situación que non solucionou a recapitalización da banca privada con recursos públicos, nin as sucesivas reformas do sector financiero que están contribuindo a crear no Estado español un auténtico oligopolio neste sector. Por iso o BNG propón a creación dun banco público galego, unha ferramenta imprescindível para restaurar os fluxos de crédito e reactivar a economía productiva, pero ademais unha ferramenta imprescindível para asegurar
que o aforro dos galegos se invista en Galiza e contribúa ao desenvolvemento do noso país. Cuarto piar da nova política económica, defender e desenvolver os nosos sectores produtivos para crear emprego. Galiza é un país que ten extraordinarias potencialidades productivas. Somos un país rico en recursos, cunha cultura de traballo extraordinariamente arraigada, con demostrada capacidade de emprendemento. Para pôr o país a producir é necesario ter a frente un goberno que crea no país, decidido a mobilizar todas as súas capacidades productivas. Un goberno que comprenda que o sector primario e o sector industrial son estratégicos para Galiza. Galiza sofre agora a ensoñación e as consecuencias desta ensoñación, unha ensoñación que asociaba modernidade a abandono do campo. Todo o país avanzado fixo da modernización e transformación do seu sector primario, non da súa destrucción, un piar do seu desenvolvemento. Un sector primario que, ademais, en Galiza debe de servir de soporte ao complexo mar industrial e unha potente industria agroalimentar. É preciso superar a si mesmo a ensoñación da que nunca participou o BNG, que asociaba modernidade á era postindustrial. Non pode haber un potente sector terciario se non hai un potente sector primario e un potente sector secundario. Os países máis industrializados son tamén os máis resistentes á crise, pois a industria ten máis capacidade de xeración de emprego, está vencellada a actividades que xeran coñecemento e valor engadido e ten un impacto positivo á hora de equilibrar a balanza comercial. Hai que apostar, por tanto, polos sectores con maior impacto no cambio de patrón de crecemento, as empresas vencelladas á sociedade do coñecemento, o desenvolvemento de economía social ou o desenvolvemento de economía verde, por citar uns exemplos. Doutra banda, é necesario atender a industria tradicional, como a automoción e a construción naval, pola súa importancia na xeración de emprego e o seu potencial exportador, favorecendo a súa diversificación e renovación tecnolóxica. En todos estes sectores, ademais, Galiza ten un grande potencial, que exixe, na maioría dos casos, ter a determinación de remover decisións políticas que limitan o desenvolvemento das súas capacidades productivas. E para industrializar o país, Galiza tamén debe poder aproveitar no seu lexítimo beneficio a súa condición de grande produtor eléctrico. Por iso reclamamos que Galiza poida fixar tarifas propias que favorezan a localización de industrias no noso territorio, favorecéndonos da nosa condición de excedentarios na produción de electricidade de gran produtor eléctrico. E por último, o quinto e último piar desta nova política económica, a fortalar os servizos públicos e as políticas sociais. Os servizos públicos e as políticas sociais son indispensáveis para asegurar a igualdade e a cohesión, son imprescindíveis para facer posible unha saída socialmente sostível á crise económica, pero, ademais, son tamén un xacemento de emprego. Afortalando os servizos públicos, estaremos contribuindo tamén á reactivación da economía. E segundo grande apartado da nosa proposta programática, un apartado totalmente interrelacionado con estas bases dunha nova política económica que acabo de explicar, unha alternativa para defender e reforzar o noso autogoberno para que Galiza poida decidir. A crise económica suscitou un debate sobre o futuro do modelo de Estado. Un debate moitas veces interesado. Úsase a crise como pretexto para recentralizar o Estado. Unha posición que se sustenta en apriorismos ideolóxicos e en intereses políticos e económicos, pois os datos desminten rotundamente os que xustifican esta centralización apelando a que o estado das autonomías é insostível. Esta crise non a xerou o déficit público nin a débeda pública, sino que o déficit público e a débeda pública son consecuencia da crise, que é distinto. Pero, aínda así, a porcentaxe de déficit e de débeda pública
atribuíbel ás comunidades autónomas é sensiblemente inferior á porcentaxe de gasto público que teñen a responsabilidade de xestionar. Por tanto, o problema non está situado nas comunidades autónomas. E o BNG ten claro que se oculta tras esta ofensiva centralista. Como decía antes, a dereita válese da crise como pretexto para intentar impoñer o seu modelo. Un modelo que no económico procura unha maior concentración da riqueza e do poder económico. Só hai que ver como se está reestruturando o sector bancario para crear un auténtico oligopolio con sede en Madrid, a costa de empobrecer a maioría da sociedade. Un modelo que no social pretende desmantelar os servizos públicos e as políticas sociais. E esa é precisamente a razón da ofensiva centralista. Necesitan concentrar o poder político para que sexa posible concentrar aínda máis a riqueza e o poder económico, no social e no territorial. E necesitan máis centralismo, impoñendo ás comunidades autónomas brutais recortes, co aplauso en Galiza, ademais do señor Feijóo, para desmantelar os servizos públicos e as políticas sociais, dado que das comunidades autónomas depende en grande medida o gasto social. Por iso, para que sexa posible unha saída galega e social á crise, é necesario avanzar na dirección contraria, defender e reforzar o autogoberno, dotar a Galiza de amplos espazos de libre decisión. É de recibo cando nunca na historia de Galiza houbo tantas persoas en traballo que aspectos tan importantes para sairmos da crise en Galiza, para xerar emprego en Galiza, como destino do noso aforro, do noso sector naval, da nosa pesca, do noso sector leiteiro, se decida en Bruselas e Madrid, que Galiza non teña capacidade de decidir sobre estes aspectos vitais da súa economía. Para reforzar o autogoberno, o BNG propón o desenvolvemento e ampliación das actuais competencias. A participación directa de Galiza en Europa en todos os asuntos que afectan as súas competencias e intereses. A supresión da administración periférica do Estado, das delegacións e subdelegacións do Goberno, de xeito que a administración galega actúe como administración única no seu territorio. E a supresión das deputacións provinciais. É lóxico que en 30 anos se tivese desenvolvido un novo modelo de organización político-territorial do Estado sen antes revisar o modelo preexistente. Son eficaces administracións que destinan grande parte do seu orzamento a gasto corrente, destinando só unha parte mínima ao investimento e a prestación de servizos. Son eficaces administracións que apenas xeran ingresos para cubrir as súas necesidades, dependendo das transferencias doutras administracións. A supresión das deputacións provinciais significaría un aforro de 400 millóns de euros só en Galiza. E, por último, para reforzar o noso autogoberno, como xa dixen, un novo modelo de financiación, un concerto económico que asegure a plena autonomía fiscal de Galiza. Os dados demostran que o Estado recada en Galiza polos distintos conceptos impositivos moito máis do que transfire a Galiza para financiar as competencias e servizos transferidos. Os dados tamén demostran que as comunidades que teñen autonomía fiscal plena son as que teñen tamén mellores indicadores económicos. Permítanme que conclúa cunha última reflexión. Decía antes que defender e reforzar o autogoberno é necesario para que sexa posible unha saída galega e social á crise. Esta crise demostra que a ausencia de soberanía conduce na práctica a ausencia de democracia e a ausencia de xustiza social. Conduce o que estamos vendo todos os días no Estado español e na Unión Europea, a que as decisións se tomen en ámbitos que non emanan da vontade democrática dos povos, en ámbitos que non teñen en conta as súas necesidades e lexítimos intereses, en ámbitos sometidos aos dictados dos grandes poderes económicos, dos grandes poderes financeiros que provocaron esta crise. Pero, ademais, o Estado español está en reformulación. O café para todos está en revisión. Durante todos estes anos, exercín como portavoz do BNG no Congreso dos Diputados. En Madrid fálase
de suprimir ou fusionar autonomías. En Madrid fálase de reducir a autonomía política a unha simples autonomía administrativa. Pero ninguén se atreve a discutir que Euskadi e Cataluña teñen que ter un trato diferente. Ninguén discute que nese proceso de reformulación do Estado, Euskadi e Cataluña, pola súa condición nacional, van ter outro estatus político, van contar con máis capacidade de decisión. E Galiza é nación como Euskadi e Cataluña. Ou se prefiren que fale en termos constitucionais, é unha nacionalidade histórica como Euskadi e Cataluña. De feito, o Estado das Autonomías existe porque existe Galiza, porque existe Euskadi, existe Cataluña. E para Galiza non é menos importante que para Euskadi e Cataluña ter maior capacidade de decisión. Da sociedade galega vai depender que Galiza teña un goberno que defenda o seu país, que reclame un novo estatus para Galiza, que reclame o mismo tratamento que seguro que van ter Euskadi ou Cataluña, ou ben que nesa reconfiguración do Estado Galiza baixe a segunda división. Moitas grazas. Muchas gracias. Si le parece, pasamos al coloquio. Muchas preguntas de distintos temas. Por empezar por lo que usted ha dedicado buena parte de su intervención, que es la economía, hay varias relacionadas con la economía. La primera que le traslado, le preguntan, dentro de los sectores productivos con potencial en Galicia, ¿cuáles en concreto sería partidario de priorizar y por qué orden? Bueno, que eu creo que Galiza non pode prescindir de ningún sector productivo básico. E, polo tanto, creo que os sectores que hai que priorizar son os que mencionei na miña intervención. O sector primario, porque é imprescindível para ter un país equilibrado territorialmente, para evitar o despoboamento do campo, para evitar unha situación que obxectivamente é escandalosa. Eu lembrome cando era cativo que se decía que Galiza era a despensa de España. Hoxe en día, a maioría dos produtos alimentarios que consumimos son de importación, cando este país no sector primario ten extraordinarias capacidades productivas. Pero aparte do sector primario, insisto, pode ser o soporte dunha potentísima industria agroalimentar. Polo tanto, hai que incentivar, hai que favorecer a transformación en Galiza con produtos de alto valor engadido. E, por suposto, o sector industrial. E no sector industrial hai que combinar a atención á defensa de sectores tradicionais que teñen un peso moi importante na economía galega con sectores emerxentes. Por poñer un exemplo, Galiza ten unha extraordinaria potencialidade no campo do desenvolvemento das enerxías renovables. Outra cousa é que non puidese utilizar no seu propio beneficio e como factor de desenvolvemento do país esa capacidade por decisións total e absolutamente contrarias aos intereses deste país adoptadas polo Partido Popular en Galiza e no Estado. En Galiza, porque o Partido Popular, unha das primeiras medidas que tomou ao chegar ao goberno foi, baseándose en mentiras, anular un concurso eólico que logo o Tribunal Superior de Xusticia de Galiza demostrou que esa anulación esa suspensión era total e absolutamente ilegal. Eso en Galiza provocou o peche de empresas, provocou a destrucción de postos de traballo e logo por permitir que o goberno central a nivel de Estado sin siquiera presentar recurso de inconstitucionalidade ante esa medida e co voto a favor dos diputados galegos do Partido Popular decretase a suspensión das primas ás renovables que deixe en papel mollado o novo plan eólico do goberno Feijóo. Un plan eólico que, según el, tería que ter creado xa a día de hoxe en Galiza 14.000 postos de traballo e non creou ningún. Pois, por poñer un exemplo, Galiza nese campo ten extraordinarias potencialidades, pero para eso hai que remover obstáculos políticos. Para eso necesitamos un goberno que defenda os intereses de Galiza frente a Madrid, non que tome decisións
que destrúen emprego en Galiza e logo aplauda medidas que impiden que Galiza poida desenvolver esas potencialidades nese campo. E insisto, é importantísimo combinar a atención aos sectores industriais con máis peso no noso produto interior bruto, como é a automoción, como é a construción naval, con sectores emerxentes polo seu impacto na contribución a modificar o patrón de crecemento. Un é o das enerxías renovables, outro é o desenvolvemento da economía social, outro é a potenciación de todas aquelas empresas vencelladas á sociedade de coñecemento. Creo que esas serían as liñas clave. También le preguntan qué cree que se debería hacer en materia de política agraria y forestal para conseguir que las fincas actualmente abandonadas sean recuperadas y se conviertan en rentables. Por recuperar políticas que o Bloque Nacionalista Galego xa impulsou no período anterior e que o Partido Popular paralizou. Galiza, tendo unha extraordinaria capacidade productiva no seu campo, é un dos países de Europa que ten maior parte de superficie agraria sin aproveitamento económico, sin aproveitamento productivo. E para iso é imprescindível mobilizar esas terras con ferramentas, por exemplo, como o Banco de Terras, que permitan o aluguer para ir dimensionando máis as explotacións. Por poñer un exemplo, as nosas explotacións gandeiras, entre outros problemas que teñen un problema de pouca base territorial. E iso fai que a maior parte da forraxe teñan que importala, eses insumos fan que moitas explotacións teñan extraordinarias dificultades para, unido eso, a baixa do prezo do leite, sexan rentables, cunha maior base poderían adicar máis terreo ao cultivo de forraxes e evitar esa dependencia dos insumos. Pois esa sería unha medida importante para recuperar superficie agraria nestes momentos en aproveitamento económico. Manuel Vázquez, de la Red Galega de Empresas, quiere hacer una pregunta con micrófono, si se identifica y le acercan un micrófono, por favor. ¿Dónde está? Bueno, bon día a todos. Eu quería facer a seguinte pregunta en nome dos pequenos, medianos empresarios e autónomos, coincidindo coa necesidade da financiación, efectivamente, dun banco público. Hai algo que creemos que é moi importante, que é o tema da comercialización, pero tanto dos sectores agrarios alimentarios como do mar, como industriais. Todo o mundo, e é un tópico que se repite ao longo da nosa historia, falamos de grande calidade de produción que temos neste país. Sin embargo, os produtos, o que se acaba de comentar, maioritariamente proceden de fora e os nosos sectores productivos non son capaces en ningún momento de ter vías caules de comercialización de todos esos produtos. Pensamos que iso é unha das cuestións básicas. Xa sei que iso ten que ver co sentimento de pensamento de priorizar a economía do país frente a economías de fora. Por iso nos solicitamos do gobernos que veñan que prioricen mentalmente, polo menos, as cousas económicas deste país. Pero a pregunta é: cal é a alternativa para comercializar algo de calidade que producimos neste país? Bueno, pois desde os poderes públicos apoiar as empresas para mellorar os seus sistemas de comercialización e as súas canles de comercialización. Creo que é algo moi importante, como é moi importante combinar iso con, desde os poderes públicos, crear unha imaxe de calidade. Por exemplo, se falamos de produtos alimentares, a imaxe de calidade que teñen os nosos produtos son extraordinarias, claro, pero é un factor
que se o sabemos aproveitar nos pode permitir competir en mellores condicións, pero eso entra en contradicións, por exemplo, con medidas como a que se aprobou no Parlamento Europeo a proposta dunha eurodiputada galega do Partido Popular que defende que dos produtos marisqueiros ou dos produtos da pesca artesanal desapareza a denominación de orixe, desaparece a referencia de onde ese produto foi capturado e en que datas. Por lo tanto, fortalecer tamén unha imaxe de calidade dos nosos produtos, eu creo que eso é algo no que Galiza ten unha extraordinaria potencialidade para competir, e favorecer en Galiza o consumo de produtos galegos. Eso tamén é un xeito de sair da crise, que os galegos e as galegas nos apoiemos entre nós, e, polo tanto, que desde os poderes públicos se incentive o consumo por parte dos galegos e das galegas de produtos galegos. Eu, frente ao tópico prexuicioso de que o nacionalismo se cura viaxando, pois nas miñas viaxes o que me reafirmei máis é na miña condición de nacionalista. E, por exemplo, vexo que por Europa adiante hai unha extraordinaria cultura de posta en valor do produto local, de defensa e valorización do produto local e de consumo do produto local. E en Galiza moitas veces padecimos políticas que nese aspecto é tanto como tirar sistemáticamente pedras contra o noso tellado. Creo que, polo tanto, as liñas terían que ser estas que expuxen moi resumidamente. Además de potenciar los sectores económicos, ¿qué se debería hacer a corto plazo para crear empleo? A corto prazo para xerar emprego? Vamos a ver, que non hai unha vareña máxica. Desde logo o Bloque Nacionalista Galego non vai concurrir estas eleccións dicindo que en 3 meses vamos a crear 25.000 empregos e que nun ano 250.000, porque sería demagoxia total e absoluta, non? Home, podería haber remedios fáciles, non? O señor Feijóo, por poñer un exemplo, anunciou un plan con unha dotación, se non me confundo, de 30 millóns de euros para crear 30.000 postos. Estou falando de memoria, non sei se eran 30.000 postos de traballo en Galicia, pois eu non sei se collerlle a Feijóo, en vez de que sexan 30 millóns, que sexan 300, que entón xa tiñamos pleno emprego. Pero o BNG non vai caer nesas demagoxias. O BNG o que vai a explicar é cal debe de ser a orientación das políticas públicas que, desde o noso punto de vista, deben de contribuir a xerar emprego. E iso pasa por desenvolver as capacidades productivas do país, iso pasa por dotar o país de instrumentos imprescindibles para a financiación da súa economía productiva, como un banco público galego. O noso sector financiero está en liquidación, está a punto xa de ser vendido enteiro ou troceado a precio de saldo a bancos foráneos ou a fondos de inversión foráneos. Eu non estou de acordo co modelo de negocio polo que apostaron as caixas e que levou a situación que todos coñecemos. Pero, inda que non este de acordo con ese modelo de negocio, pregúntome, por poñer un exemplo, que pasaría no Estado español se o Banco de Santander ou o BBVA son absorbidos polo Citigroup ou polo Barclays Bank. Habería unha convulsión política e social, porque para un país é imprescindible ter un sector financiero propio para a financiación da súa economía productiva. Por eso, para nós, unha prioridade é un banco público galego. Por lo tanto, eu o que podo explicar é cales teñen que ser as prioridades nas políticas públicas para que realmente contribúan a xerar emprego, para que realmente contribúan a impulsar a economía productiva para sair desta crise. Eu o que non podo facer é prometer en 2 meses crear 20.000 postos de traballo porque o BNG non practica esas demagoxias. Le preguntan también cuál es la postura del BNG respecto al tratamiento de los residuos sólidos urbanos. Pois consideramos que hai que apostar pola reciclaxe e reutilización e, polo tanto, incineración cero. Ten que haber un cambio total e absoluto na orientación das políticas de xestión de residuos no ámbito galego. También le preguntan si tiene alguna opinión o por qué cree que el presidente Feijóo se resiste a colgar en la web los convenios con Pemex. Pois é unha boa pregunta. É unha boa pregunta, porque para evitar calquer tipo de dúbida, eu desexo
que eses contratos se confirmen, porque sería unha boa noticia para Navantia, sería unha boa noticia para Barreras, e inda que a construción deses dous flotéis significaría paliar nunha parte moi pequena todo o emprego destruído no sector naval nos 2 últimos anos. Pero o meu desexo é que eso se confirme, porque sería ainda así unha boa noticia. Cal é o problema? Que o BNG non desconfía por mala fe, se me permite introducir esta categoría máis propia da moralidade que da política. É que o señor Feijóo anunciou como firmes a contratación de 7 remolcadores e que ademais os hostaleiros galegos participarían tamén no proceso de construción de outros 7, inda que non se construirían íntegramente no noso país. Agora xa sabemos que simplemente a empresa Pemex invitou os hostaleiros galegos a presentar unha oferta e iso está pendente de concurso e, polo tanto, non hai ningún contrato en firme a ese respecto. O señor Feijóo anunciou que Ourense iba a ter unha fábrica de vehículos eléctricos que iba a xerar 1.500 postos de traballo e que xa tiña que estar a funcionamento a día de hoxe e non se soubo máis desa fábrica. E así podería seguir. Pero cal é o problema? O problema é que as informacións que chegan de México, e o único que hai que facer é ler a prensa mexicana, e eu preocupeime, antes de facer unha valoración pública a este respeito, de ler a prensa mexicana, gracias a internet, por suposto, non? E as informacións que chegan de México son, primeiro, que eses buques se van a adxudicar a través dunha licitación internacional, a través dun concurso. Se é así, ese contrato non é firme. As informacións que chegan de México din que realmente o que houbo foi, por parte desta filial PMI, un preacordo para que as instalacións de Barreras e de Navantia estén disponibles para, en caso de que sexan as ofertas finalmente seleccionadas, se poidan construir aí os buques. Eso que din as informacións que veñen de México. Pero por parte de altos cargos de Pemex. En un país democrático, se hai calquera dúbida a respecto do que se anuncia, o que hai que facer é dar toda a información. O BNG leva demandando xa no que se refire aos contratos anteriores que se proporciona ao Parlamento Galego toda a información e non se proporcionou. Se hai dúbidas, un presidente o que ten que facer é comparecer ante o Parlamento Galego e explicar en detalle a situación, así como se funciona nun país democrático, e como o Parlamento Galego está disolto pola convocatoria electoral, comparecer, por tanto, a Diputación Permanente, non o fixo. E se hai dúbidas, que colgue eses contratos na páxina web da Xunta de Galiza para que todos os poidamos coñecer, somos maduros e valoremos, polo tanto, se estamos a falar de contratos en firme ou estamos a falar de outra cousa. Polo tanto, quen ten que responder porque elude dar esa información é o señor Feijóo, que hoxe li na prensa que ven con unhas disculpas que eu non acabo de entender. Porque se eses contratos os presenta el, se suscriben en sede pública, como recurre agora á privacidade das empresas para decir que non se pode dar esa información? É que é unha contradición evidente. Presentounos el, anunciounos el, suscribíronse en sede pública. Polo tanto, eu creo que ten que explicar o señor Feijóo por que non quere facer públicos eses contratos. Porque non é claro. Pues cambiando de tema, pero no de protagonista, le preguntan cómo valora el papel del presidente Feijóo en la conferencia de presidentes autonómicos que se va a celebrar hoy en Madrid, en la sede del Senado. Pois acorde co seu papel desde que gañou Rajoy as eleccións xerais. Actuar como delegado do Goberno Central e non como representante dos intereses de Galicia. O señor Feijóo admite que o actual sistema de financiación é negativo para Galicia, pero di que non hai que tocarlo para non crearlle un problema ao Estado. Onte mesmo, presidentes de distintas comunidades autónomas eran críticos co proxecto de orzamentos xerais do Estado. E estou a falar de presidentes de comunidades autónomas gobernadas polo Partido Popular. O señor Feijóo interveu en defensa dos presupostos de Rajoy, pese a que reducen de maneira significativa o investimento en Galiza e inciden nunha estrategia de recortes antisociais que nos está levando a esta auténtica depresión económica.
Pois creo que o señor Feijóo está actuando de xeito consecuente a como actuou ao longo de todo este tempo e, sobre todo, desde que en Madrid goberna un partido da súa mesma cor. Actuar como representante das posicións de Rajoy en vez de defender os intereses de Galicia. Por no cambiar de protagonista, le preguntan, quien plantea la pregunta cree que tiene la sensación de que el presidente Feijóo es más agresivo con Cataluña que el presidente Rajoy. No sé si comparte esa opinión y si la comparte, ¿a qué lo atribuye? Vamos ver, o atribuo tamén exactamente o mesmo, a que actúa como escudeiro do señor Rajoy. Cataluña é Cataluña e Galiza é Galiza. Nós temos os nosos problemas, nós temos as necesidades e nós temos os nosos ritmos. Pero a Galiza lle interesa, igual que a Cataluña, ampliar a súa capacidade de decisión. E creo que ao longo da intervención puxe unha serie de exemplos que son moi elocuentes de por que estamos falando de cuestións prácticas, de cuestións que teñen que ver co benestar dos galegos e das galegas, de cuestións que teñen que ver con termos capacidade para sair da crise económica desde Galiza. E o señor Feijóo, en todo este debate, en vez de defender o noso autogoberno, en vez de reclamar a ampliación do autogoberno galego, o que fai é deslegitimar o que para min son demandas total e absolutamente legítimas dun pobo a demandar máis autogoberno. Pero que ademais é que é total e absolutamente congruente esta atitude do señor Feijóo co que foi a atitude ao longo desta legislatura. Porque o señor Feijóo nin exerceu as competencias que tiña Galiza e nin as defendeu. Houbo unha continua política de invasión de competencias por parte do Estado a respecto de competencias autonómicas que deixaron en papel mollado moitas das nosas competencias e adoptáronse fruto de súas decisións claramente lesivas para Galiza. E o señor Feijóo non o criticou, os diputados galegos do Partido Popular de Madrid votaron a favor e non utilizou o instrumento que tiña na súa man para impedilo, que é o recurso de inconstitucionalidade. Un exemplo puxeno antes, o decreto que suspende as primas renovables e deixa en papel mollado tamén o seu plan eólico. Outro exemplo podría ser, por exemplo, a reforma da lei dos órgãos rectores das caixas de aforros, que conculcou todas as competencias autonómicas nesas materias, abriu a porta ao proceso de bancarización e privatización das caixas de aforro e as consecuencias sabemos cales van ser, que Galiza se vai quedar sin institucións financeiras propias. La financiación municipal parece que está todo el mundo de acuerdo en que la participación de los concellos en los tributos del Estado, parece que está todo el mundo de acuerdo en que es injusta y discriminatoria. ¿Qué podría o qué debería hacer la Xunta de Galicia para cambiar esta situación? Si es que podría hacer algo. Sí, nos o que defendemos é internalizar a financiación local. Que significa eso? Que se apostamos por un novo modelo de financiación, un concerto económico que permita que sexa Galiza quen xestione de xeito integral os impostos en Galiza, un modelo, por certo, compatible con que logo Galiza contribúa na parte que lle corresponde o sostemento os servicios comuns do Estado e un modelo compatible con que existan mecanismos de corrección das desigualdades territoriais dentro do Estado español. É perfectamente compatible un sistema de concerto económico co que veño de decir, pois nese proceso nos entendemos que a financiación local debe de depender da comunidade autónoma. E, por suposto, que hai que dotar de máis recursos os concellos porque asumiron moitas competencias enormemente vinculadas a cuestións de atender estándares mínimos de benestar para evitar situacións de exclusión social por parte de moitos dos seus veciños que están total e absolutamente infrafinanciadas. Ya enfocando a las elecciones del próximo 21 de octubre, hay dos cuestiones que le traslado, que están relacionadas con el desánimo, el desprestigio, la desafección respecto a la política que se observa en buena parte de la sociedad. Y las dos preguntas que le traslado son distintas, pero relacionadas con eso. La primera, ¿qué cree que se debería hacer o qué piensa hacer el BNG para abrir las puertas de las instituciones a una mayor participación de la ciudadanía? Y la segunda pregunta, que le decía, tiene que ver, pero es un poco distinta, si cree que eso puede incidir en el grado de participación en las elecciones del día 21 de octubre, ese proceso de desafección o desánimo, como le quiera llamar.
Vamos ver, comenzo pola segunda parte da pregunta. Non sei se pode incidir, simplemente estou convencido de que sería mau que incidise, por unha razón. Eu comprendo que exista ese desánimo en moitos sectores da sociedade froito de políticas imperantes que sacrifican os intereses da maioría da sociedade, pois os intereses dos grandes grupos económicos, froito de experiencias como a que acabamos de vivir nas eleccións xerais, onde triunfa un partido que logo aplica todo o contrario do que se comprometeu na campaña, froito do seu afecto que provocan políticas onde os intereses da xente están total e absolutamente supeditados pois aos intereses deso que se chama mercados e baixo o cal se agochan os intereses dos grandes grupos económicos. Pero non todas as políticas son iguais e non todos os políticos son iguais. E esa situación só se pode modificar, só se pode revertir desde o ámbito político apostando por políticas alternativas, por políticas diferentes. Eu creo que é moi importante que a sociedade faga o que fixo en Galiza, ademais dun xeito exemplar, por exemplo, no último ano. Mobilizarse, facer ouvir a súa voz na rúa. En Galiza houve unha resposta extraordinaria ás distintas convocatorias de folga xeral, ás distintas movilizacións convocadas contra os recortes. O exemplo de Portugal demóstranos como, a través da presión social, tamén se consigue facer recuar aos gobernos que practican estas políticas. Pero, aparte deso, os cidadáns teñen que exercer un instrumento precioso que teñen na súa man para castigar os que practican estas políticas e para apostar por políticas alternativas e diferentes, que é o exercicio do dereito ao voto. Eu creo que ninguén ignora que se o Partido Popular gaña as eleccións en Galiza, se vai sentir legitimado para seguir ca política de recortes. E o que se nos prepara, eu creo que o coñece xa toda a sociedade galega. Un recortazo no sistema de pensións. Eso que vai vir despois das eleccións galegas. Por lo tanto, as eleccións galegas non só en Galiza nos poden permitir cambiar un goberno que foi enormemente lesivo nas súas políticas para as necesidades do noso país, sino que nos poden permitir tamén mandarlle un aviso moi forte ao Partido Popular a nivel de Estado para poñer freo a esta ofensiva. Por lo tanto, animaría a xente a que transforme o seu descontento nunha atitude activa de aposta por políticas alternativas. O BNG está total e absolutamente a favor de profundizar na democracia. E para profundizar na democracia, nos consideramos que é necesario tamén reformas. Por exemplo, dotar a Galiza dunha lei de consultas populares, de xeito que cuestións que sexan básicas para o futuro da sociedade se sometan a consulta e, en última instancia, polo tanto, a decisión recaiga no conxunto da sociedade e o goberno se someta ao que decida na sociedade nesa consulta. Reformas como unha reforma da lei electoral que asegure que o Parlamento galego sexa fidel reflexo da pluralidade política e social existente na nosa sociedade, transformando Galiza nunha circunscripción electoral única, eliminando a barreira do 5% para acceder ao reparto de escanos, por poñer un exemplo, e mellorando mecanismos de participación directa como as iniciativas legislativas populares. Nesta legislatura que ven de concluir, o Partido Popular utilizou a súa maioría absoluta para meter no caixón iniciativas legislativas populares que tiñan o aval a asinatura de dúcias de miles de galegos e que ni siquiera puideron debatirse no Parlamento galego. Por lo tanto, estamos a favor dunha democracia máis participativa con instrumentos como as iniciativas legislativas populares e as consultas populares. Iago Soto percibe un programa económico, en su programa económico, un cierto alineamiento con el programa que plantea Esquerda Unida. La pregunta que le plantea es si no sería momento de presentar un proyecto común de izquierdas basado sobre todo en la descentralización del Estado y si no es viable en esa misma línea una unión BNG-Esquerda Unida. Bueno, non sei se o noso programa económico presenta un alineamiento con Esquerda Unida ou Esquerda Unida presenta un alineamiento cas propostas económicas do BNG, porque as propostas contidas no noso programa o BNG as leva defendendo desde hai moito tempo. Pero por poñer un exemplo que eu saiba, Esquerda Unida e a coalición pola que concurre en Galiza non defende un cambio no modelo de financiación e un concerto económico para Galiza.
nin está insistindo na necesidade de reforzar o autogoberno, precisamente nun contexto de profunda centralización do Estado, onde, polo tanto, é máis importante que nunca defender políticas que poñan freo a esa dinámica. Que eu saiba, Esquerda Unida e a coalición pola que concurre en Galiza pois non defende esas cousas. Nese sentido, pois o Bloque Nacionalista Galego é unha forza política que ten o seu propio proxecto, o seu propio ideario e o presenta como tal a sociedade galega, porque ademais defendemos cuestións que en Galiza só representamos nós, a necesidade de avanzar no autogoberno, porque é clave, insisto, para que sexa posible en Galiza unha saída xusta, unha saída galega á crise económica. O que poida pasar en escenarios posteriores, no caso de que haxa un Parlamento galego no que ninguna forza política obteña maioría suficiente para gobernar en solitario, xa o veremos. Primeiro hai que ver se Esquerda Unida obtén representación no Parlamento galego, esa é a primeira incógnita, pero xa o veremos. En calquer caso, o Bloque Nacionalista Galego o que ten perfectamente claro é que nese escenario calquera acordo de goberno vai estar supeditado a un programa que marque un cambio de rumbo nas líneas que acabo de definir. Se me permite que o resuma, ademais, en dúas frases, dado que fixo mención a Esquerda Unida. Por exemplo, o BNG non vai facer o que fixo Esquerda Unida en Extremadura, entregarlle o goberno ao Partido Popular. O BNG non o vai facer, pero tampouco vamos a conformar un goberno para aplicar recortes antisociais como se está facendo en Andalucía. É dicir, o BNG vai ser decisivo, determinante, para que o cambio que se produza o 21 de outubro sexa un cambio que se traduza en políticas realmente alternativas, en políticas realmente diferentes, porque nós non vamos a concurrir a estas eleccións ca ambición de que quítate tú para poñerme eu, ca ambición de que quero esta consellería e ver se sacamos tantos votos para ter esa consellería. Non é o que nos motiva nestas eleccións, o que nos motiva é facer posible en Galiza un cambio profundo na orientación das políticas públicas para que sirva ás necesidades das maiorías sociais e sirva para profundizar no autogoberno do noso país. Pues casi ha contestado las dos siguientes preguntas que le iba a trasladar, que le planteaban cuáles eran las líneas rojas o los temas irrenunciables para el BNG para colaborar en un futuro gobierno que eventualmente pudiera ocurrir. Y también hay algunas relacionadas con, digamos, la jornada postelectoral. Le plantean si el Partido Popular no tuviera mayoría absoluta, si sería partidario de dejar gobernar al Partido Socialista en solitario o reeditar el bipartito. Aluden también a las declaraciones recientes del candidato socialista Pachi Vázquez, que apuntaba a la posibilidad de gobernar en solitario con apoyos puntuales y que si esa podía ser una alternativa contemplada por el BNG. Y también en esa misma línea le plantean si no sería conveniente realizar algún tipo de acercamiento para que los ciudadanos visualizaran la unión del Partido Socialista y el BNG como alternativa al gobierno del PP. Vamos a ver, son moitas preguntas, vamos a irlas respondendo. Son varias, sí. Vamos a ir respondendo unha a unha. En primeiro lugar, eu tampouco renuncio que o BNG goberne en solitario. Pero claro, é que o BNG concurre a estas eleccións ca convicción de que as políticas que defendemos son as que máis necesita Galiza neste momento. E, polo tanto, ca vontade de ser por nós mesmos e con estas propostas a alternativa ao Partido Popular. Dito iso, non son inxenuo, pois pensar en que haxa unha explosión electoral que permita que o BNG goberne con maioría absoluta, pois sería un pouco un signo de falta de realismo político pola miña parte. Pero nós imos a concurrir estas eleccións ca vontade de ser unha alternativa por nós propios ao Partido Popular. E, ademais, cantos máis votos, cantos máis escanos teña o BNG, en calquer caso, máis capacidade vai ter de influir na orientación das políticas no país para que se rixan polos parámetros que intentei explicar ao longo desta intervención. Nese sentido, o BNG o que vai facer é utilizar a súa forza, a forza que a sociedade galega lle dé,
para apostar por unha nova política económica, por apostar por defender o ensino e a sanidade e evitar a súa degradación e a súa privatización progresiva, como estamos vendo no caso concreto da sanidade, e apostar por reclamar e pular por máis autogoberno para Galiza. Estes son os parámetros. E, polo tanto, calquer escenario posterior, primeiro, hai que analizalo no seu momento. Eu creo que en política hai que distinguir tempos. Agora, o que toca é que cada forza política explique as súas propostas. Que o pobo galego as examine. E, polo tanto, que dé apoio político a cada proposta que libremente considere. Se logo hai un Parlamento galego que exixe do acordo entre máis dunha forza política, nós temos perfectamente claro que vamos a supeditar. Que vamos a poñer por diante, mellor dito, un acordo programático claro que coñeza o conxunto da sociedade galega e que vincule claramente ese goberno por diante de calquera outra consideración. E, polo tanto, dos escenarios posteriores xa falaremos, pero esa é a vontade clara determinante do BNG. Se do BNG depende, como dixen antes, non vai gobernar o Partido Popular en Galiza, pero vamos a exercer toda a nosa capacidade de influencia, de determinación, para introducir un cambio profundo na orientación das políticas públicas en Galiza. Muy bien, pues hemos llegado al final del tiempo disponible y le pido a Luis Álvarez, director regional de Banco Pastor, que cierre el acto, por favor. Muy bien, gracias, Enrique. Estimado Francisco, autoridades, señoras y señores, buenos días. Como cierre de este desayuno coloquio de Nueva Economía Forum, en primer lugar quiero dar las gracias a todos ustedes por acompañarnos. En segundo lugar, agradecer las palabras y la visión que sobre Galicia nos ha trasladado el candidato por el BNG a la presidencia de la Xunta de Galicia. Por último, comentarles que es un placer contar con Nueva Economía Forum y con nuestro copatrocinador Audasa Itinere para fomentar foros de debate de ideas y de actuaciones prácticas que buscan siempre desarrollar una Galicia más competitiva dentro de la actual economía global. Reitero mi agradecimiento a todos por acompañarnos y por su atención. Bos días. Y ahora a fumar.